Pois nada, decimos así alguma cuestión, pois, e tamén a empresa que colaborou nesta actividade, decimos que foi unha actividade proposta por Motos Calvelo e por a marca de maquinaria de Steel, non? E que, bueno, unha proposta que nos fixo no seu momento e que nos pareceu moi interesante, que era actividades formativas en relación ás tareas diarias que o grupo de emerxencia e protección civil pode necesitar no seu día a día. Unha delas era isto de manejo de maquinaria de salvamento, sobre todo, bueno, creo que era actividades para cortar restos de vegetales, árboles, todo isto. É un tema onde a protección civil ao cabo do ano ten que facer moitas actuacións, sobre todo agora nesta época no inverno, tiramos moito do servicio para poder facer un bom mantenimento do que é a rede viaria e algunhas situacións que se producen de forma habitual, e nos parecía ademais moi oportuno na línea de seguir formando a un grupo que cada día ten máis cometidos e máis competencias. O Grupo Municipal de Protección Civil e Emerxencias da Estrada, digamos que é un dos grupos máis grandes que hai a nivel galego, estamos falando de 19 personas, que teñen unha presencia moi importante no día a día do Concello e que ademais é un grupo moi profesional, moi profesionalizado, con moita formación e que quere seguir avanzando e quere seguir aprendendo. E este tipo de cursos, e gracias á colaboración que hoxe teño que agradecer especialmente a Motos Calvelo por a súa aportación neste curso, podemos seguir traballando nesa dirección, de ter a xente máis capacitada, máis formada, e, en definitiva, o que queremos é buscar dar un mellor servicio público, porque, ao final, non podemos olvidar que as emerxencias e protección civil da estrada é un servicio público que está a disposición de todos os veciños e que fai a súa labor con unha gran profesionalidade, pero non nos podemos olvidar da formación. A veces a formación ven por parte da iniciativa pública, temos que seguir traballando na formación dos nosos empregados, pero outras veces xurden estas iniciativas fantásticas das empresas privadas que nos permiten, sin coste algún, traballar e colaborar para poder seguir formando os nosos profesionais. Así que eu lle teño que agradecer especialmente aquí aos representantes de Motos Calvelo estas xornadas, estas horas de traballo, e creo que ademais eles un pouco nos poden explicar xa un pouco máis por miúdo que foi o que fixeron nestes cursos e cales son as competencias que adquiriron xa tamén para poder poñerlas en práctica. Bueno, pois o tema do curso era un pouco o manejo da maquinaria de salvamento, que englobaba un pouco o tema de EPIs, de seguridade a hora de utilizar a máquina, roupa de seguridade, diferentes discos e utensilios a hora de traballar un pouco máis eficaz e, sobre todo, incorporar novedades que moitas veces se desconocen por falta de iniciativas, como que estamos falando de un curso así. E, por un poquinho, eso. A parte de ser certificado, pois, a nivel de seguridade, que se vai incorporando as horas que se fixeron e todo. Canto días durou o curso de 6 horas? Neste caso foron de 6 horas, pero, bueno, hai cursos específicos, que fueron 2 días. Sí, 6 horas en intensivo. Tanto teórico como práctico, sobre todo práctico que é o máis fundamental a hora de utilizar certas maneiras de corte e de derrama de árboles.